Esta fin de semana, 65 barcos dragón competirán no encoro pontevedrés do Pontillón na segunda Copa de España de barco dragón en distancia 500 metros. Pero unha destas embarcacións destacará sobre as demais, porque as súas tripulantes son usuarias da Asociación de Diagnosticadas de Cancro de Mama. Soy exmilitar, yo he sido diagnosticada en enero, yo venía de hacer un ejercicio físico y pues pensé que no se podía hacer. Entonces Sadican me explicó pues ciertas cosas que pues se podía hacer aún estando en tratamiento como estoy en este momento, entre ellas el piragüismo. Nosotras no somos un equipo, somos una familia. Trátase da primeira ocasión na que unha nave galega de superviventes de cancro de mama participa nunha proba deste nivel. Iniciativa que nace da colaboración entre a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra e Adicam. Es un proyecto que lleva muy poquito andado, lleva aproximadamente unos 3 meses cuando hicimos el primer contacto con Adicam, y sin la implicación de ellas pues no sería posible ni este equipo ni nada. Unha das cousas que máis facemos é sacar ese medo, facemos unha valoración funcional, que capacidades ten intactas a nivel físico, a nivel mental, que capacidades debería de mellorar, entón adaptamos a actividade. Con esta práctica deportiva poden poñer o corpo a funcionar, conseguindo melloras tanto a nivel psicolóxico como físico. Yo he mejorado notablemente, yo la linfe se me acumulaba en el cuello y aquí tenía como una pelota cuando empecé en octubre. Pasaron unos meses nada más y mi cuello, como se puede ver, está normal, no tengo la linfe y bueno, la mejoría fue tanto física como mental increíblemente buena. Precisamente romper coas vellas crenzas que afastaban os pacientes de cancro da práctica deportiva é un dos obxectivos de Adicam. A asociación leva 21 anos traballando, 5 en Pontevedra. Que es importante que cualquier persona diagnosticada de cáncer de mama y de otro tipo de cáncer, pues lo conozca, pruebe y vea que durante el tratamiento y después de un diagnóstico de cáncer, la vida continúa, ¿no? Que se pueden seguir haciendo cosas que nos gustan. É visibilizar que o deporte e a actividade física, sexa competitiva ou non, é un hábito máis que saludable, tanto dende o punto de vista físico como desde o punto de vista psicolóxico, non? Tanto dende Adicam como dende o Cidade de Pontevedra apuntan que se trata dunha actividade que non require de experiencia previa. Por iso animan a todas as mulleres que se atopen nunha situación semellante a que se acheguen ao club para dar ao barco dragón unha oportunidade.